O ingreso mínimo vital é unha prestación dirigida a prevenir o riesgo de pobreza e exclusión social das persoas que viven solas ou están integradas en unha unidade de convivencia e carecen de recursos económicos suficientes para cubrir as súas necesidades máis básicas. Me parece ben, é unha medida que tiña que estar aprobada xa fai moitos anos, non é da hora. E penso que hai persoas que neste mundo están pasando calamidades Eu creo que é unha boa idea. Parece moi ben, hai persoa que está pasando moi, moi mal e desta maneira, pois o pois, polo menos, pa, van dentro para comer e para as súas necesidades básicas. Eu considero que é moi importante tal as, como está a situación actual e considero que este goberno, con sus eh, como se dice, medidas que ha tomado, pois pues que son moi oportunas e que vai ajudar a, a moitísimas familias e a moitísima gente que lo necesita. Aprobado en el Congreso de los Diputados con el voto a favor de todos los partidos, excepto Vox, supondrá unha renta mínima a nivel estatal contra a pobreza, que fija un suelo de ingresos garantizados para todos os hogares de un mínimo de 461 euros e medio. Creo que iso dará a moitas familias que non teñen posibilidade de traballo, teñen a xente o seu cargo que lle impide exercer o traballo, e por lo menos dalle unha maneira de sair hacia adiante, ter un ingreso que lle permita comprar pues, comida, pagar a luz, pues, cosas básicas. A miña opinión que se si se fai como se está dicindo, o que hai é que controlar moito a quen se lle dá, que haxa moita máis inspección. Pois pues moi ben, que tiñamos que por nos, xa foi moito tempo, pero bueno, moi ben. O ingreso vital podía ser un poquinho maior, a verdade que sí, porque senón a xente, eu, bueno, eu trabeu, teño a suerte de que traballo, e, bueno, pero senón a xente non... Não vai ser nada isto.